A imaxe de case 4 metros de alto é unha das máis solemnes e emotivas de Xesús crucificado da imaxinería española. Representa un home novo, coa cabeza ergueita, os brazos paralelos á cruz, suxeito a ela con cordas á altura dos ombreiros, a boca lixeiramente aberta e con 2 dedos da man dereita en actitude de bendicir. Un Cristo triunfando sobre a morte. As marcas da gubia desgarran a madeira, dando forza e expresividade á figura. É unha composición de 5 sacerdotes envoltos nas súas capas negras, coa cruz de Santiago sobre o peito, captados no momento dunha conversación. A Sorei representa o instante con gran vigor plástico nos xestos, posturas e expresións. A obra foi presentada no Salón de Artes Caricaturescas de 1916, de aí esa mirada crítica e burlesca sobre o clero da época. A Sorei asumiu a construción dun monumento de grandes dimensións nunha elevación sobre a vila e o val de Cuntis, cunha capela a modo de cripta. É unha enorme mole de granito que sostén a gran figura de Xesús cos brazos estendidos, nun estilo neobarroco que se volve a poñer de moda despois da Guerra Civil, sendo un acontecemento non só de carácter relixioso, senón tamén político. A imaxe tallouse para o templo local de Santa María, cunha voluminosa figura que segue a pauta das Madonas italianas do Renacemento. Diferente ás piadosas, expresivas e espirituais virxes convencionais. Preséntase como unha nai precavida co seu fillo, que se lle adianta xogando. Tallada en madeira estucada e pintada, destaca pola circunspección e serenidade propias das virxes maternais de Miguel Ángel ou Rafael. Representa ao santo apoiado nun tronco de carballo, cos ollos pechados en actitude reflexiva, descalzo e apegado á terra. O humilde hábito deixa ver o torso delgado e a ferida do costado. Unha serie de remendos coloreados, os brazos estendidos, mostran a marca dos cravos e estigmas en mans e pés, mentres o lobo asoma por detrás, apoiando a cabeza mansamente sobre o seu brazo. Esta obra de Sorei adiántase aos memoriais europeos sobre os heróis do aire. Joaquín Loriga, xa falecido, é conmemorado pola realización do primeiro traxecto aéreo Madrid-Manila. O conxunto futurista simula un avión coa figura realista do aviador en traxe de voo
suxeitando unha hélice. Dúas figuras expresionistas simbolizan a unión dos dous países, España e Filipinas. O astrónomo Oller, sacerdote e profesor da Universidade de Santiago, recibiu a homenaxe da súa cidade Lalín en 1959 con este monumento realizado por Asorei. A potente figura do sabio elévase sobre un gran pedestal cos símbolos propios das súas achegas á ciencia. Unha esfera armilar representa o universo, mentres un fai de raios lanza luz intuíndose hoxe a explosión do Big Bang. Unha figura de 5 metros de alto da Victoria coa coroa de loureiro, personaxe feminino de complexión masculina e utilizada por Asorei en Ferrol para o monumento aos caídos na Guerra de África, segundo lembran 4 maquetas dos campos de batalla colocadas na base. Esta monumental figura fundiuse en bronce sobre o modelo do mestre. Impoñente e tétrico grupo escultórico en varios materiais, realizado para o cineasta vigués José Gil tras a morte precoz da súa filla maior, a que vemos con longa melena e o colo cheo de flores. Xorde polo seu costado dereito a terrible faciana da morte que ameaza con roubarlle a vida. Os pés osudos asoman baixo o manto e na man dereita sostén unha enorme gadaña que rodea a figura femenina. Sepulcro da condesa de Ouselle na igrexa do Colexio do Santo Ángel, con deseño en estilo neogótico. Sobre o sartego xace como durmida a figura en granito sepia, con hábito franciscano, no tímpano do arco, esculpido en alto relevo, Cristo en 3 moleiros que aluden á filantropía da defunta. O Tesouro, Madrid, 1924. Nesta talla de madeira policromada, a moza de ollos claros e pómulos rosados leva con orgullo a súa compra. Un becerriño, o seu tesouro. Con esta obra de estilo persoal, Asorei escala cara a cima da súa carreira. Ofrenda a San Ramón, Lugo, 1923. Nalgunhas obras como esta, introduce elementos metálicos, como o medallón da Virxe e os aros da moza. Impresionaría, provocaría e crearía enorme polémica na exposición nacional. De novo, a muller asorellana, unha galega labrega e ama de casa, pero agora espida. Un nu duro, curtido, que rompe coas convencións estéticas. Pernas deformadas polo traballo, rexas mans sostendo un xugo de vacas. As tallas policromadas femininas que fan ofrendas relixiosas, acoden a feiras ou amosan a dureza da vida da muller galega, únese Filliña, coa que concorre á Exposición Nacional de 1948. Conxunto realista exquisitamente traballado. A meniña da arquetípica fisonomía de Asorei co fermosísimo pano estampado, avermellado, e os zocos con cravos.
Dous pequeniños vasos de 5 dedos de sargadelos enmarcan o pequeno altar da Virxe. O San Francisco de 12 metros de altura é o primeiro dos seus grandes monumentos dos anos 30. Nel simboliza a vida do santo de Asís e da orde franciscana masculina e feminina coa iconografía dos animais, plantas e flores, campesiños, poderosos, xunto coa castidade, a pobreza e a obediencia. Conseguiu darlles viveza e vistosidade ás figuras coas chamativas texturas labradas no granito. O monumento á Cuba do Retiro madrileño, coa personificación da República, as figuras de Isabel a Católica e Colón, é unha obra de autoría compartida. A Sorey esculpe en mármore un Colón expresivo, decidido e seguro, coa cabeza ergueita mirando ao fronte, mans nervudas asindo a esfera terrestre e rodeado de maromas. Este monumento coruñés, enmarcado por dólmens, símbolos das raíces ancestrais de Galicia, evoca a obra de Curros Enríquez. No centro, o poeta, en granito claro, coas mans sobre a súa arpa, lanza dardos feridores contra os 3 monstros alegóricos que manteñen na pobreza ao pobo galego. Nun lateral, en pedra oscura, as impoñentes figuras masculinas labregas coa expresión do esforzo no torso. Do outro, as mulleres campesiñas e nais, cun meniño. Unha simbólica vitoria cos brazos ergueitos coroa o monumento. As posturas atléticas das figuras alegóricas de Asorei atopámolas na figura que preside o conxunto dedicado ao médico García Cabanelas ante o Hospital Provincial de Pontevedra. Un sinxelo rostro metálico do personaxe deixa o protagonismo do tema a un atleta de abrupta talla expresionista, en violenta postura tratando de romper as súas ataduras que segue a pauta doutros modelos históricos. Este conxunto tallado en granito e situado no Parque de San Lázaro de Ourense, coñecido na actualidade como Monumento ao Anxo Caído, é unha obra inspirada na Piedade de Florencia de Miguel Ángel, onde a figura de Cristo en posición vertical aseméllase ao personaxe do monumento suxeitado por un enorme anxo, coas ás despregadas e unha coroa de loureiro na man. O monumento ao alcalde López Pérez levantouse pola súa achega ao futuro e desenvolvemento de Lugo. A Sorey recrea toda unha serie de valores simbólicos con referencia á cidade, representada nunha matrona romana e a presenza dun novo Prometeo sentado nunha posición de yoga, sustentando unha chama de luz. Outras figuras alegóricas rodean a monumental estrutura pétrea.